A situación da vivenda e as dificultades para acceder a ela botaron hoxe a rúa o estudantado galego. Convocados pola organización Erguer, secundaron unha folga para reclamar que se tomen medidas que freen unha problemática que aseguran é insostible. Estos prezos inaccesibles, podemos falar, afectan o estudantado, afectan a todo o mundo, é un sistema estructural do propio sistema capitalista, pero afecta especialmente ás estudantes que queren comezar a súa vida universitaria ou mesmamente en ciclos formativos que teñen que mudar da casa para poder estudar. Entón, isto condiciona gravemente e empobrece as estudantes. A folga foi convocada en toda Galicia. Segundo os convocantes, nos centros públicos da cidade de Pontevedra, o seguimento acadou o 80%. Ademais, un grupo de estudantes concentrouse ás 12 do mediodía na Praza da Peregrina. Para reivindicar vivenda digna e accesible para a mocidade, porque é un dereito fundamental. Non estamos a falar dunha mercadoría máis, como que nos queren ver que a vivenda, todo aquel que se lucra, a vivenda non é un ben de mercado, a vivenda é un dereito fundamental que ten que ser garantido e agora mesmo non se está a garantir. A creación dunha bolsa de vivenda pública con alugueiros a prezos populares pro estudantado, a regulación dos prezos do aluguer para frear os abusos e o aumento de prazas en residencias públicas estudiantís son algunhas das demandas do colectivo. Pontevedra é a terceira cidade máis cara dos prezos dos alugueres. Os prezos en mellores condicións deixanse para o mercado do turismo e isto reduce moitísimo a oferta dos pisos para as estudantes e deixa as vivendas en peores condicións, basicamente o límite da habitabilidade. Dende Erguer reivindican ademais a importancia da autoorganización do estudantado para loitar polos seus dereitos.